Son Manuel Ángeles Míguez, alcalde do Concello de Negreira e, por suposto, vicepresidente da Asociación dos Concellos do Camiño Santiago-Fisterra-Muxía. E atopámonos, pois, neste escaparate tan importante como é, neste caso, Fitur, unha feira internacional do turismo, pois para poñer en valor a nosa asociación e o Camiño Santiago-Fisterra-Muxía. Sabemos que o Camiño pois, é un motor económico moi importante para todos os concellos que conformamos esta asociación e, por suposto, este é o escaparate máis importante para promocionar o noso Camiño. Agardamos que todo este traballo que levamos facendo ao longo deste tempo dentro da asociación surda os seus froitos e que o vindeiro ano podamos vir con moita máis forza para promocionar o noso Camiño e esperámosvos aquí en Fitur. Moitas gracias.